sobre todo hai un motivo. Vou lo contar agora, pero antes recordade que nos podedes seguir en @voltascoprato porque aí temos todas as receitas que facemos todos os días do ano. E hoxe temos que chamar aos meus compañeiros de batalla, aos potróns do Voltas co Prato. Que pasen. Xulio Mato e Lucía Vázquez, un aplauso para eles. Como estás? Ahora explícame que facemos así. Porque son moi guiao, pero senón... Pero hai unha explicación evidente. Evidente. Sí, de por qué estamos así. Señoras e señores, hoxe hai 47 anos, 47 duros anos que morreu o grandísimo John Wayne. Ah, acabaron. John Wayne. Pero para a nosa xente, John Wayne. Sí. Wayne. Recordades? Wayne. A John Wayne. A John Wayne. Aí estamos vendo a John Ostras, Wayne. Diligencia. A John Wayne. Na Diligencia do ano 39, fixades, que máis, que xente. Que novo estaba, eh? Claro, que ben se vía aí. Mira, ahora estamos en Almería. E nós queríamos facerlle unha pequena homenaxe. Por qué? Porque nos gustan as pelis de vaqueiros, verdad? A ti gustanche moito. A mí Lucía. sí. Encantanche. Gustabanlle moito ao meu pai, encantaba. Bonanza, claro, a Os que non pais gusta? todos, a todos os Sí, pais. sí, O meu sí. pai vía moito Bonanza na televisión de Galicia nos fines de semana cando votaban aí tomando un vermut. Acórdome cando se estrenou. Bonanza? Que va? Ah, sei decir eu. Mi má. Vou afogar, Bueno, vou afogar. temos que facer algo que veña a conto con isto, non? Vou quitar isto porque non me encaixa co chicho, eh? Vou non poñer así. A ver que nos pide, señoras e señores. Vente aquí. Obdulia, de Begonte. Hola, boas tardes. Chámome Odulia e son de Bamonde, Ayuntamiento de Begonte. A min gustame moito a costilla de porco. Eu fagoa en guiso, con patacas e verduras ou en salsa, adobada, doradiña, con un pouco de viño blanco e tamén en churrasco. Con eses cociñeiros tan bons que tedes aí, por saber que receita me podían añadir eles a toda esta que usei. Moitas gracias. Hola, boas tardes. Hola. Con urxencia, Costela na Diligencia. Ese é o título do programa en homenaxe a John Wayne. John Wayne. John para todos Wayne. e todas. Como John Wayne. como facía co revólver, Como facía. Espera, a ver se dou feito. E así. Trae, trae. É que eu teño os dedos moi gordos de Sí, traballar. xa sei. Quite los finos, de non rascar. Oh, Ui, moi ben. aí anda, Moi ben. Atención, oftalmólogos, aí está cañotas. Bueno, veña, que vamos facer con Costela, que é algo que nos encanta? Espera, que me salín do papel. Que vamos facer, Xulio Mato, con Costela, que é algo que nos encanta? Pois... Eu teño que falar así tamén? No. Vale. Pois eu vou facer unha costela en dúas coccións. Non me digas. A baixa temperatura primeiro e a alta temperatura despois. Vale. Super rica, vamos a facer un adobo, vamos a facer unha salsa barbacoa caseira super rica, super doada, e despois vamos a facer unha ensalada de patata, potato salad, cañotas, que diría John Wayne. Que diría... Potato salad, John Wayne. para mí, John ali Wayne. no catering da Diligencia. En paz descanse. Eso é o que vai facer Dios lo teña don na Xulio gloria. Mato. Dios lo teña na súa gloria. E Lucía Vázquez, outra semana máis con nós, aquí cociñando a golpe de xoves. Que vai facer? Unha carlota de costela e verdura. Carlota, eh? Carlota. Iso é unha torta. Unha torta, sí, neste caso vai ser unha torta bastante gocha, con costela aí a tope. Iso é unha torta grande, contundente, unha torta para unha rodaxe. Costela adobada así ao redor, ben feitiña no forno tenriña e despois por dentro unha morea de verduriña. Buah, que guai, que rico, eh? Vas flipar, vas Mira canta verdura tedes aí, que costela tan maravillosa todo o que estades vendo aí, eh? Nas vosas pantallas, pois... Que maravilla. Señoras, señores, xa saben o que ven agora. Cociñamos, costela, no Voltas co Prato, marchamos con Pum Pum, Xulio Mato. Bueno, Mira, mira, John Wayne. quen vería a cara dos indios e echa a John Wayne facendo así? Bueno, veña, Jules, vas facer costela. Decía John Wayne, sempre. Vale a cocer aí dentro do papel de aluminio. Mira, puxena mal, porque vámoslo poñer Do lado que brilla. do lado que brilla para dentro. E ti dirás, e por qué? Porque un lado transmite mellor o calor que o outro. Moi ben, cañotas, esa é a creencia popular. En realidad non sirve para nada porque é igual, que poñes por un lado que por outro. Vale. Era para ver se estabas atento.
Bueno, pero... Mira, aquí vamos a Pero poner... eso en algún Sí, sitio, eso ¿no? é a creencia popular, di eso, pero en realidad, no. O sea, a realidade... Vale. Se che gusta, é como cando compras unha encimera, che gusta brillo, se gusta mate. Pues Vale. aquí temos brillo. O brillo ou mate. E mate. Vale, entón, mira, vamos a facer un adobiño. Temos aquí 2 culleres de azúcar moreno, Ajá. como a ti. Un chisquiño de sal. Allo en pó. Hai un po. Pimenta e pimento doce moído. Sabes para que sirve a pimenta? Para afinar a ferramenta. A endereitar. No, en nuestro caso para afinar. Venga, Bueno, mira, va. mesturamos todo ben así e ahora que vamos a facer é proceder ao untamiento. O untamiento, aí ben. O untamiento, que é onde O está untamiento. o alcalde cos concelleiros. Sí. Sí, Pues veña, sí. vamos a saber. No, que non é broma, Jaime, que non é broma, No, que é hai así. moita xente que di o untamiento, Untamiento. Untamiento. Home, eso non do fago, tes que ir a untamiento. Sí, é certo, é certo. Ahora, vamos ya. Agárrame o papel, por favor. Ves, pusémolo por un lado, non aguanto máis o calor, pero é máis Ves? pegañento. Entón, agora, cubrímolo todo e dámoslle así un masajillo, Wow. vale? Como mola a costela, Como mola a costela, e a mí encántame toda esa xente que se rara as vestiduras. Pois vámonos a facer no forno. Ah, costela ao Vámonos a facer forno, no eh. forno. Costela ao forno, que non é churrasco. Claro, é que ao mellor aquí estaban moi acostumados a... No, somos solo de churrasco. Mira, tal, botámoslle así que todo, A costela a ao lo loco. forno non é churrasco, Non está É no outra churrasco, cousa. isto é unha costela, dixen que íbamos a Claro. facer en dúas cocios, vale? É outra cousa. Mira, apretamos ben, e agora que vamos a facer Envolvela. vamos a poñela pues, como se fora para regalo. Vale. Mira, Vamos a ponemos selar. así, vamos a selar así, Para mira, darlle cerramos sabor. así, para que non nos escape nada. Vamos a poñer, é que isto é... Ti tens que envolver ben os regalos, verdad? Eu sí, é unha pasada, encargo meu sempre. Por eso, por eso. Sí, mira que De envolver os meus, porque senón non nos compra ninguén. Mira que bonito lle quedan os paquetes Vale, a Xulio mira, Mato, ahora eh. vamos a lavar armados, que é importante Dá gusto tamén. velo. Mira, e agora temos o forno, temos o Hai que forno. dar o jalpiño. Mira, temos o forno a 150 graus. E vámoslo ter no forno 2 horas e media. Que ninguén se asuste polo consumo. O forno cando máis consume é para chegar aos 150. Canta Despois, máxe de televisión necesitamos? 2 horas e media. Si tiveramos que Pues mira. estar aquí ata que estea feita a costela, non había telexornal, ni Land Rover. Ni Land Rover, ¿no? Sí. Así que- Nin Bonanza na dúas. Bueno, nada, xa está todo, pues vamos. Vamos alá. Más que cuberto por nós. 2 horas e media, 150 graus, vale? E mentras pasa, ahora, en 2 horas e media, que van a ser uns 10 minutiños, vamos a facer, en tempo real, ahora sí, a salsa barbacoa, vale? Vale, Pero non sei pois- se queres falar con Sí, Lucía, marcho supoño con que sí. Lucía e ti vai orientando, vale, a salsa barbacoa. Perfecto. Vamos con Lucía, veña, Vázquez, aquí está. Toma. Isto non é boi de John Wayne, eh? Non, a verdad que non. Mira, Que vas facer ti coa túa costela? Porque teño che medo, unha eh? fantasía. Se sale unha fantasía, e se non, E se non por nada, un volcán. un volcán. Un volcán. Leva moitísima verdura e... Moita verduriña, pero saberás que despois sabes que ten a verdura, que merma. íbala a poñer aí despaciño, non a lume moi alto, vais a facer no seu xugo co vaporiño e todo, non lle vamos a poñer nin agua nin nada, un poquinho de aceite, un poquinho de sal e andando. Que rico. Vai mermar un pouquiño, porque, claro, vai perder a auga. Ti non necesitas 2 horas e media, ou? Sí. Tamén. Amelo, non fan costillas. Pero leva tanto tempo facela, ainda que sexa sin un forno. Sí, para que quede terniña, Pero sí. o churrasco ti bótalo aí e en 10 minutos está feito. Sí, pero despois metes entre os dentes. E esta non. Non lle falta o churrasco, eh? Sabes que eu... Non lle falta o churrasco. Sabes que eu... Que? Ti que? Teño que... Cada un ten que asumir. Expatriamos, eh? Eu prefiro Que? a costela ao forno. Que? Sí. Como? Sí, Unha muller valiente, sí, ¿Cómo? señor. sí, sí. Sí, señor. No. Sí, señor. Nin de broma, no, para. Pero... No. Sí, que sí, que sí. O sea, como lle podedes estar aplaudindo a unha persoa que acaba de decir que Gracias, prefire gracias. churrasco ao forno É máis, antes que o churrasco voume normal? atrever a decir unha cousa. Sei que hai máis xente que tamén pensa igual, pero non se atreve a decir. Home, claro, porque lle dá vergonza. É que o normal é que non o digas. Por favor. Pois eu digo, sin complejo. Ai, Dios mío. Van nos cerrar o programa. Malo Van nos será. cerrar o programa pola túa culpa, eh? Non, porque... Vai vir, non, en serio, vai vir a Aquí Consellería, contratachen enseguida para promocionar a esa Consellería de película dos Sanidade vai vir ojatiños. aquí e vai dicir, pero... Bueno, se te chaman para dar o pregón da costela ao forno, vas encantado. O pregón da costela ao forno, lá onde sesa, dou no eu, non Eso, cañotas. dalo ti. Bueno, pois que nos chamen os do pregón, que en sexa, 881 365536, ese é o teléfono da Voltas co Prato, se queredes que Lucía Vázquez
dé o pregón da costela ao forno, chamade. Se queredes calquera outro tipo de pregón, chamademe a mí. Aí está, 881-365-536. Recordade que repartimos cartiños, vai haber 50 euriños se adiviñade a pregunta do final do programa que ten 3 posibles respostas, só hai unha que é correcta. Bueno. Se hai alguén indignado tamén o pode dicir, e despois vou preguntar, que o saiba. Que pasa con todo isto, entón? Isto é lume. Costela ao forno en vez de churrasco. Ahora poñer aí o sete. Vou E agora? recordar toda a vida. Chup, chup. Cañotas, non podo mentir, non podo mentir. Minto poucas veces, solo cando é estrictamente necesario. Pero é que este era un momento de mentir. Non diante de toda Galicia dicir, no, é que o que comedes nas festas populares é unha merda. É o que dixeches. Eu non dixen. É o que dixeches. No, De outra maneira, pero é o que dixeches. non poñas palabras na miña boca. Non dixen tal. É broma, non. Veña, va, que vas facer entón? Un pouquiño de salsa de soya, vou facer o adobo. Salsa de soya. Claro, a tua carne leva adubo, porque lle fai falta. Mostaza. Leva, claro, porque senón é que sabe, a churrasco ao forno. E churrasco ao forno, sabes que fai a xente? Non comelo. Pouquiño de tomate. Especias, podemos empregar a que máis nos guste. Espera, perdón, botácheslle salsa de soya, mostaza, tomate frito, é iso? Sí, un poquillo de tomate. Vale, un pouco de tomate frito. Pode levar, pode non. Aquí, Vale. sabes que nos adobos a imaginación o poder. Sí, antes non se utilizaba, pero agora sí que se utiliza moito nas costelas, é certo, eh? Entón, Entón, hai que animarse a probar ademais sabores novos, a probar ervas novas. sí. Podemos empregar tomillo, noz moscada, pimentón, pimenta, se nos gusta picante, un poquinho picante, un poquinho de orego. Eu non vou opinar nada ao respecto disto, Sigues a mirarme raro, eh? Claro, evidentemente, pero non vou opinar nada. Un chisco de mel. É que o importante aquí é que opine a nosa convidada. Ímola a chamar, vamos a ir con Xulio Mato a ver que nos conta, que nos di Obdulia de Begonte. Un aplauso para ela. Hola, Obdulia. Ven por aquí, por favor. Moi boas. A ver, ¿Cómo como estás? estamos. Moi ben. Moi ben. Deseando probar a ver o que nos están facendo. Vale, teño unha pregunta para ti antes de nada, xa que estás aquí. O churrasco ao forno, considerámoslo churrasco, sí ou non? Eu para mí non. Churrasco é a parrilla. E a ti que che Bueno, gusta máis, o churrasco ou a costela ao forno? O churrasco. Por eso esta muller é galega Suiza. 100%. É a Suiza. 100%, como debe Na de súa ser. integridade é galega, non como Lucía, que vamos a ter que espaciar. Obdulia, churrasco non temos. Churrasco non temos hoxe. Que pena. Vou facer un Pero inciso. bueno, O de aprobaremos. tendreira eu prefiro a plancha que a parrilla tamén, Bueno, a plancha está moi boa, eso é verdade. A mí gustame máis Eso é a verdade. plancha que a parrilla. Pero bueno, non é o mesmo que meter... teño que escoitar a un montón de cuñados diciéndome que non teño ni Pero idea. escoita unha cousa, pero a que non o metes no forno? O que? O de tendreira non. O de porco sí. O de porco Pero sí. vai Que hai chegar nas a casas plancha. de Galicia? Parrilla ou forno? As dúas. As dúas cousas. Os pisos. Bueno, pues, os pisos non son casas. Claro. Bueno. Se hai unha terraciña pequena tamén está ali para... Moi ben, Obdulia. Con permiso da comunidade, Hombre. Obdulia. Con Vale. permiso da Bueno, comunidade. pero hai que pedir permiso. Bueno, vouche contar o que teño no forno. Sí, porque non lle gustou este debate, ves? Non lle gustou. Veña, Mira, Xulio. teño unha costela que leva aí 2 horas e 28 minutos por aí, Vale. que en un par de minutos vamos a ter que sacar. Mira, aquí estou facendo unha salsa barbacoa caseira. Aquí teño 100 mililitros, sí, de aceite de oliva e 2 ceboliñas tenras. Ajá. E vamos a Moi ben. botar todo isto que temos aquí. Me todo o parece moi material. ben. Mira, sal e pimenta xa lle botamos, vale? Ahora vamos a mandar un chorriño de salsa inglesa, de salsa Perrins. Un pouquiño de soya. E vamos a deixar que traballe aquí un pouco para que nos axude a cociñar a cebola. Con isto que vamos a facer? Vámoslo triturar, vamos a sacar esa costela, vámosla a abrir, vámoslo pintar e vamos a deixar que se nos acabe de facer dentro. Como está? Sí, sí, Ten boa pinta. Pode estar ben. Moi bien, mira. Aquí vamos a botar tamén un chorrete de auga para que nos axude na cocción. Non vou decir nada de Esto Xulio. podemos botar máis ou menos agua, dependendo como queremos o espesor. Eu botei un chisquiño solo porque quero que me quede bien, para pintar. Vale? Damos un verniz. Un verniz, si vamos a meter un Guau, Xulio Mato, sorprendéndome completamente don Xulio barniz, Mato. dixo Dolia, vamos a dar un barniz. Vamos a verniz. Sí, señora. Mira, vamos a botar xa o pemento doce moído. Vamos a botar tamén un pouquiño de ketchup. Isto podemos botar da marca que máis nos guste. A pregunta favorita, Xulio Mato, con respecto ás salsas é: se che sobra, canto aguanta na neveira? Isto, mira, cos conservantes que ten o ketchup. E co mel que llevamos a botar que
que sea un conservante natural, pois tranquilamente unha semana sin peligro ningún, vale? Moi ben. Sempre na nevera e sempre tapadiño, eh? Non se podría congelar tampouco, non? Sí, tamén. congelado 3 meses. E despois que fas? Mira. Conxélela, e para desconxelala tela que ferver ou algo? No, sácala de víspera na nevera. Na máis, Claro. non fai falta nin fervela nin nada. Sempre na nevera. Sempre descongelamos Descongelación na nevera. todo na nevera. Vale, perdón, Vale. Disculpa. Non andar aí a improvisar. Sempre descongelamos todo na nevera. De Digo víspera. eu e a Consellería de Sanidade. Isto sería un superconsello. Sí, bueno, un super consello, sí, aparte que... Espera, no, é un mega consello, así que hoxe no Voltas co Prato pedimos o cacharro. Dalle iso. Bueno, foi un cacharrito. Dalle. Bueno, moi importante, para acabar ben obrado todos, sempre descongelar todo dentro da nevera. Nada de encima de encimera, nada de... Bueno, ou no microondas, que é unha descongelación rápida, vale? Obdulia, quedouche claro, non? Moi claro. Non tiñes moi ninguna claro. dúbida ao respecto. Bueno, mira, ahora o que Non vamos a tiña facer é dúbida, triturar. pero por lo menos asegurei Asegurado. de que é verdad. Exacto. Sí, é certo. Con un é certo experto e así- importante. Temos que marchar con Vou Lucía. triturar Ti mentres. vas triturar e despois vas pintar, non? Sí, aviso. Pues venga, vamos con Lucía, venga. Churrasco. A ver, que líos pan por aquí. O cae Hola. aquí, Eu que son a culpable de preferir a costela ao forno. Sí. Mira, non pasa nada, que tamén estará boa. Non pasa nada. Eso. Bueno, pero se non é churrasco, é cordeiro ao forno. Tamén. Ou costela ao forno. Eso sí, mano. A ver, veña, Lu. Vouche facer unha especie de carlota, que esa tarta así grande, rechea Sí. de moitas cousas, pero de costela. Entón, para eso, fixen un adobiño, Guau. que lle botei mostaza, salsa de soya, especias, erviñas, un poquinho de mel. Untamos ben a costela e agora vámola a asar enroscada. Porque como despois queremos darlle unha forma tamén así enroscada, para que non se nos rompa, asámola enroscada. Por si non despois, claro. Senón despois, cando a queremos doblar... O perder a auga, non? parte, Claro. Exacto. Non dobla. Entón, poñémola así. Agora, poñemos un albal, que creo que o ten aí... Espera que yo Robas aí o albal a Onde Xulio? estaba o albal, Jules? Aquí, o que brilla. O que ve? O que brilla, John. De verdade, Mais ou menos como fixo el, pero aquí na fuente. Sellamos ben, para que non se nos seque, non se nos queime. Isto, Obdulia, isto é unha receita para domingo, Pos domingos, Para un non é? domingo, sí, ou para... Igual para a festa incluso, Sí, tamén vale. Ya tamén un día se quere facer unha excepción, Bueno, tamén, pero así eu digo... con uns amiguiños. Claro, pero eu digo, Que ven che alguén parece? á casa, tes o que sei, ou a familia, os amigos, tal, farlle isto, quedan flipando. Flipando. É para o forno. Sí. Ábrelle o forno, Obdulia, ábrelle. Como non? Vamos alá ao forno con Lucía. Canto tempo e temperatura, Lu? 2 horas e media a 180. 2 horas e media a 180 graus. Despois, podemos, cara, ao final de todo, sacarlle o albal, se queremos que colla así un Que coller poquinho un máis pouco máis de de color. cor. Listo. Cal che pinta mellor, Obdulia, antes de irte sentar á zona de sufrida? Mira, calquera das dúas non está mal. Encima hasta ahora, imagínate. Ai, é a é a perfecta, é a ideal. Perfecta para probar. Por nada, vouche pedir que vayas á pero zona de bueno, sufridores. xa miraremos, probaremos. E pois diremos. chamámoste, vale? Moi ben. Un aplauso para Obdulia, que está con nós na Voltas co Prato a Televisión de Galicia. Vende, Begonte. Bueno, hoxe trouxemos costelas na nosa dilixencia. E ollo, non o tivemos fácil, porque case morcamos no Río Bravo. Chun, chun. Sí, moito esforzo e cheroquis por todas as esquinas, pero pagou a pena. Asada ou ao forno, ou mesmo guisada, é unha delicia. Por certo, xa sabedes que cando a facemos á grella chamamos de churrasco, e diso tamén sabemos bastante. Pero nós hoxe vimos con unhas propostas diferentes, cheas de sabor e moitos trucos para despois probar na casa, que sabemos que vos gustan. Pero se non queredes entrar na cociña, para iso tamén temos solución. O próximo sábado 13 fanlle festa ao porco os nosos amigos de Figueirón, Tomiño, unha troula ben organizada ali cerca da fronteira, como nos gusta aos vaqueiros como John Way, xa sabedes. Seguídenos, como sempre, en @voltas co prato, aí tedes absolutamente todas as receitas, Así que, dádelle caña, seguídenos e participade se facemos algún sorteo algún día. Veña, imos con Xulio. Va. Aí ben. Espera, era ao revés. Mira a dilixencia, mira a nosa dilixencia, con Obdulia. Con Obdulia, A tope. Odulia e mira. Obdulia e costela. E churrasco ao A forno. costela asada. Bueno, vamos alá, hai que sacar. Hai que sacar, que senón Veña, va. nos comen os indios, John. Bueno, que... Vale, non pasa nada, está ben. No, sí que pasa, sí, espera, faiche sí falta. que pasa que teño que volver.
Pensei que o ia tocar, Sí, hombre. Sí, hombre. así a vendida, eh? No, hombre, no. Está como Mira, unha vamos a caldereta. ver o que temos aquí. Guau. 2 horas e media, a ver, déxame ver. Está ben. A ver un tachán. Viste a o ver. corazón, poño un A ver tachán aí, A ver un Jaime. tachán. Mira. Mira que maravilla que isto está xa cociñado, Ole! Isto está xa cociñado. Vamos a recortar un poquinho así isto. Isto xa non volves tapalo con albal, non? No, ahora o que queremos é... Isto non leva nin aceite nin nada ahora, eh? Mira, solo especias, pero mira que costiña. Bah, que pasada. Ahora vamos a botar o noso ungüento. Maravilloso ungüento. Aí, chi. Eu sinto moito por Pablo, noso compañero de telexornal, porque agora mesmo estará sentado na mesa, sabes, repasando Claro. todo, vendo na pantalla a Televisión de Galicia. Estará lle caendo a baba. Que che parece, Pablo? Pablo ten que vir un día ao programa. Ten que vir. Sí, o Ten que que vir pasa é un día ao despois a ver programa, quen Pablo. presenta o telexornal. Queres ir ti pro telexornal? Mira, Non, ahora quítate, metémoslle- non, como dixo Dulia, metémoslle unha barnizada Eu a aquí. cociñar. Mira, eu a cociñar. Que cara máis dura. Mira, metémosla así. Moi ben, Jaime. Mira, Moi ben, Jaime. unha boa pintada e ahora vamos a deixar 10 minutiños no forno. O forno subimos a 200 graus, vale? Pero unha cousa, agora que non vas tapar, como dixeche antes... O que queremos é que nos dore un pouco. Claro, vai dorar, por riba vai che fazer como un pouco de costrillo. Eso que vamos a intentar. Moi ben, Xulio Mata, Non viste como quero controla. vender a pel do oso, como decimos no oeste, antes de cazalo. Ah, Dios, como está, como está. Veña, vamos alá. A ver, É o noso Un pouco John para Ford, arriba. Eres o meu John Ford. John Ford, eso máis ben o Fernando Esteso son eu de... O meu potreiro, vístelo, Veña, vamos alá. Moi ben. E mentres vou Bueno. facer de guarnición unha ensalada de pataca. Non pasa de tratante, pero... Potato salad, como decían no oeste. Moi ben. Mira, temos as patacas cocidas, vale? Entón o que vamos a facer é, están frías xa, cortámonos en trozos así, Vale. fermosos, por qué? Para que non se nos faga unha papa. Vai picando aí nas patacas, cortando patacas, eu marcho con Lucía Vázquez. Hai que ir ao forno. Lucía quer ir ao forno, Lucía xa se está arrepentindo de todo o que dixo antes, pero bueno. No. Sabes que están chamando, Bueno, 881365536, está chamando a xente dicindo Lucía, liáchela. Si o di Lucía, ás veces tamén é tontería, O sea, hai días que non, pero hai outros que sí. Olo! Vamos alá, a ver. Carai! A Guau, ver agora, porque este é o momento da verdade. Pero isto que é? Pero isto é unha... Está quente, eh? Isto é unha ida de ollo. Vamos a ver. Ora. Isto é Vamos a unha facer así. animalada. Como a quen pon, sabes, Animalada. esa base de galletiña para as tartas. Pero costilla. Vai facer unha torta Carlota de costela. O sea, vai ser Aí todo vai, costela. costela Vai tirar bien, así a cara. Vale. Podo perdonar o que dixeches, Ames. Bueno, Podo che perdonar porque, cuidado, e vas coller a salsa toda iso. vou coller a salsa. Vou a botar aquí. A ver se non me queimo, porque está quentiño. A mí sobroume moita destas, de queres tapar. Onde vas? John. E agora vou poñer aquí a reducir un poquinho, vale? E aquí, Que facemos con esta muller? A aquí ver. temos as verduriñas. Que facemos con esta muller? Que facemos Que con esta faremos? muller? Que faremos? Facendo estas cousas. Esta pedazo de receita. Barbaridades. Entón, agora vamos a encher. E non me atrevo a volcar, atrevereime a volcar. Volca. Espera, queres que che... Espera, aguanto cheu así, Mira, sabes? un poquinho deste xugo vou botar aquí. Para. Eu aguanto che así. Aí. Uf. Estou moi emocionado. Agora mesmo. Estás preparado? Veña, va. Claro, non sei como non levas a túa roupa, non che preocupan as salpicas. Ai, vai todo. Ai, vai. Lucía, pero... A ver, intenta facelo continuo. Este non, este Bueno, mira. cociña salvaxe. No, este era así, Ti chegabas ali de repente, Que pa! pensas? Ai, que me salpica. Picaba unha serpa e que tiñes que fazer morrer. Non había outra opción. Xa está, aí No, quedabas. Se quedaba san. Por isto é Non así, tiñas que ir ao pack nin nada. Bueno, non quedou mal, non? A miña pregunta é se os nosos compañeiros, por exemplo, Xan, o probador oficial. Xan, o probador oficial, que diría Xan disto, Que diría Xan disto? Ímolo saber en breves momentos. No. Que diría Alberto, o noso realizador disto? Alberto, que
Estás por aí, Alberto, que dirías, eh? Que diría Jesulín de Ubrique? Sí, este quere 70... Impresionante. Este quere 70 tuppers. Que te digo eu, como non? Que non vai querer isto? Isto polo nunha mesa. O que é isto? No, isto. Ah, isto para Alberto, veña. Alberto, isto para ti. E ahora a ver se nos reduce isto un poquinho máis. O resto para nós. Entón, cando reduce isto un poquinho máis, a ver se lle Uau, que entra pasada, fervor. Lu. Vas ter moita xente pedindo no día de hoxe, eh? Botamos yo por riba, cando reduza, se non podemos axudarnos con un poquinho de maicena. Sabedes? Ai. Bueno, mira, Bueno, dame... cambiouche un pouco a ti. Sí, dame pena ter que marchar xunto a Xulio, pero que de Xulio tamén está moi ben. Home, así claro que que veña. está, claro que Vamos está. con Xulio Mato, ala. Mira para aquí. Mira para aí o que temos aí montado, eh? Cochinito, cochinito, Estou moi contento con esta receita, eh? Bueno, ahora Esta sí que é de domingo. algo tería que facer Xulio Mato diferente, bueno, para que a súa receita sexa un pouco tal. Home, claro. Unha ensalada de Unha pataca, ensalada de pataca, mira, Pon. temos aí. pepinillo, non, Cebola, cebola morada, vende ovo cocido. vende Vamos- ovo cocido. Escoita, esta ensalada de pataca vale como acompañamento como entrante, eh? Ah, vale, pensei que iba a Claro, decir o que pa- valía. No, sí no, que iba a decir, vale, Vale como 14 euros. ¿sabes? No, é moi económica ademais, ten moita pataca, moita pataca. Mira, metémosle moito ovo, que agora as galiñas están poñendo, por suerte. Cara, é que o cogombro, Xulio Mato, sabedes, sempre digo que ten a técnica de utilizar o encurtido para gañar. No, porque me encanta un curtido. Son ETV, encurtido toda a vida. Mira, Ti sabes que a semana pasada, cando veu Lucía, palmaches contra ela. bueno, pero por eso estou facendo isto. Vale, botarlle encurtido. Mira, Por lo tanto, un pouquiño de mostaza, esa presión. sin presión, sin presión. Isto é humor e amor. Mira, chorrete de limón. Esto vai ser a ensaladilla top 2026, a ver. Estás-me dicindo que tes unha costela aí metida, estás-me falando de ensaladilla. Sí, sí, mira, pemento doce moído e pementa, sin medo, eh? Sin medo que a pementa. Están xa dicindo, ostra! Vende mayonesa. E agora, remexer e Di botar... Marco, pero hai ceboliña, máis falta- mayonesa que pataca. Falta aí. un ceboliño. Hai un kilo e pico de pataca aquí, Joder, eh? hai un kilo de Xa mayonesa, cocida, hai un kilo de mayonesa. No, 300 gramos. Bueno, 300 gramos, porque nós aquí pesamos. Isto é, vamos, isto é ceboliño. moi meu, moi de xullo. moi do teu. Moi de xullo, de xuño, moi de verán. Está rematando, vai botar eso por aí, nós, mentras tanto, vamos co público da Voltas co Prato. Vamos con Obdulia de Begonte, veña. Para. Ai, aí está, aí está. Aí está. Ui, perdón, Obdulia. Nada, que non me tocaste. Ai. Obdulia, ti non sabes o que é para un xerif como a min ter que ir detrás dos vaqueiros, Sí, eu tamén te entendo. Hai xente moi mala polo mundo adiante. Moito. Que tamén hai moi boa Sí, no mundo bueno, adiante. no este non había moita Non boa. había moita. Non, tuve que mudar para aquí. Estaba a situación un pouco complicada. Estaba a cousa Sí. complicadiña, entonces dixeches, vamos, Vou para Galicia, exacto. Mira, estamos vendo as dúas receitas. De Xulio estamos vendo a ensalada, de Lucía sí que estamos vendo a maravilla, a torta carlota esa de costela. Bueno, contame ti, que impresións te están dando as receitas? A min estánme dando boas. A de verduras, desde logo, eu... A ti gusta che verdura? A min sí? gustame a verdura. Pero, bueno, tamén non podemos... A huella. Non, é o forno de Xulio que quere que vayamos para lá. Porque el chámanos así, eh? Chama así. Veña, vamos con Xulio tens un Mato. bon chamadeiro. Sí, Ten un bon exactamente. timbre. Un botono de chamada. Vamos con Xulio Mato, un aplauso para Obdulia que está con nós. Veña, vamos para lá. Abrillo o forno. A ver, Jules, Bueno, vamos queres alá. abrir o forno? Vamos A ver, alá. abrimos. Vamos a abrir o forno de Queima Xulio ou Mato. non queima? No, por fora non, por por dentro fora sí. non queima. Eso non Ten queima, tiempo, la que sí, lo eso. abrimos. Por dentro seguramente sí, eh? Vamos alá. Seguro que sí, eh? Vamos Mira. alá. No, está quente, eh? Mira para aí. Wow. Ah, Que queimou, eh? queimou, Sí, onde sí, non sí. debía, eh? Queimou. Queimou, estaba eso... Queimou. Pero mira que... Ten boa Pasar pinta. Vocho cortar para que vexades. Mira, isto é desfaise. Mira como se desfai. Bueno, vou sacar un oso. Mira, saca o... Isto Buah. desfaise todo, eh? Buah. Mira, mira, mira. Mira para aí, ahora que veñan os do churrasco. Bueno, Bueno, pero este chamalle de outra Costela, maneira. é que isto non é Claramente, churrasco. Isto non é Costela. É que isto é churrasco. Mira, costela. aquí temos ahora. O forno, Mira que- adobadiña, no, moi ben claro. preparadinha, E aparte, claro. o churrasco ten que ser con patacas e ensalada. Sí, exactamente. Con esto vai a exactamente, costela, sí. esta costela.
2 cocidos, entón vamos a plantar aquí. Bo. Unha boa ración. Bo. Está super rica, xa verás, Eu teño, de verdade, hoxe... Mira, Montaña, Hoxe- isto é como o Gran Cañón. No, Se hoxe faz unha boa cena. teño que dicir unha cousa. Hoxe, Sí. que nós temos a Jaime ali enfrente, o noso compañeiro, hoxe Jaime está mirando máis para aquí que para o teclado, O sea, Sí. Jaime hoxe está flipando con... Normal, Jaime, o sea... Pero Mira. ti concéntrate por si hai que poñer algo. É que a mí tens que preparar un pouquiño, non? Para levar Claro. para Home, claro, por suposto, Ti Jaime. queres un tupper, non? Home, claro. Ah, para levar para casa. Preparamos un tupper a Jaime que o merece Por o favor. Jaime. Sí, que rico, de verdad. Jaime, dalle un botón aí. Aí está. Ala, este é para que probes ti, Odulia. Probaremos, Mira probaremos. que unha... Gusta esa ensaladilla, é de ensaladilla? Sí, son de ensaladilla. Pois unha extra. Son Ahí algo está. de todo. Moi ben, pois aí está. Vamos a dar Non un teño aplauso problema. a don Xulio Mato, que merece o aplauso, señor, grandísimo. Moitas gracias. Don Jules. Queimín, Queimouse, Xulio, Veña, Vale. vamos con Lucía. A ver que está facendo aquí Lucía. Só temos. Mira xa como fai esa burbulla grande de que xa está ben reducidillo. Lucía está reducindo boa a salsa pinta. para que lle dé sabor, sabes, hasta o último momento. Especiño. Ah, Sí, estaba porque non trouxen o aproveitando truco a da cocinar. maicena, entón tiven que estar hasta este A momento. ver, arrímate aí. Moi a ver. ben. Entón, vamos a ver agora. Vamos poñer unha pouca verduriña. Ah, pensei que ibas chorrear por riba da Carlota. Tamén podemos vale, vale. chorrar despois, pero está ben agora tamén, porque... Guau. Bueno, Obdulia, eu... Que che vou dicir? Conta-me. Co carrumba iso eu non sei... Que vas facer hoxe, Non sei, comela. Home, Di que si, Odulia, Vale. Primeiro eso. tens razón. Ás veces falo, boto a boca a facer, verdade, De verdade, ás veces boto Mira, a mira, boca a Farías, facer. agora se Se che nos poñen un salen plato os de osos, diante. A ver, que farías? Comela. Ves? Comela, Xa está somos claro, dous, está xa claro. somos dous. Pois animámonos, ti un e outro. Está tan Ti tenriña que crees, salen os vendo osos. isto, ti crees que Lucía pode gañar? Eu penso que poden ganar os dous, Eu penso que vai estar moi complicado. Vai estar moi complicado, Música de Moito. tensión, Jaime. Moito. Obdulia. Cuénteme. Chegou de Begonte e ten que escoller quen gaño a voltas co prato, así que, Obdulia, por favor, acompáñame á mesa de probado. Vamos, bala. Vamos Aí á para allá. esquerda. Puxéronos aquí unhas esposas. Unhas esposas, eu non sei. Ah, é o porco. As esposas é o porco. É un porco... Pois, Obdulia de Begonte, chegou o momento de verdade. Tens que Ai, probar as dúas vamos receitas allá. do voltas co prato e dicirnos cal é a máis boa, cal che gusta máis. E nós temos que, exactamente, repartir cartiños, a ver que nos comenta a xente. Hola, que tal? Boa tarde. Hola. Concha da Guarda. Hola, Concha, estás aí? Concha, non estás, verdad? No? Eu, Concha, quería falar contigo. Esa está Quería boa, che vamos a ver facer un esta. sorteo. Concha! Exactamente. Concha! A ver, berrelle ti, a ver si... Concha! Concha, Concha. Ai, Concha! Pobre Concha. Bueno, Concha, estáme dicindo que está, pero que non a estamos coitando. Concha. Así que, Concha, o mellor, claro, deixámola aí esperando. E igual foi ao baño, ou foi por algo á neveira, e nós aquí falando con... Concha! No, Concha non está. Bueno, Pero pois nada, cobertura. mira, Concha, outro día chama, xo intentaremos contigo, a ver se levas os 50 euriños. Veña, vamos alá, vamos alá. Antes de nada, Dádanos para un churrasco, nos? Ai, sí, Ah, pois sí. Pa un churrasco, veña. Veña. Vamos alá. Quen gaña o a voltas co prato o día de hoxe? Están moi ricas as dúas. Pero, Pero claro, hai que elegir unha. sí, Eu son moito de verduras. Sinto moito, pero vou me co de outro verduras. día máis. Lucía Vázquez, aí está! Están moi bons as Señoras e dúas. señores, non marchamos. Queden coa actualidade co telexornal. Mañá